Chámame María Jesús e veño dunha familia numerosa, composta por meus pais e 7 irmáns. A miña primeira anécdota foi o mesmo día que nacín, un 18 de novembro de 1960, cando as monxas que traballaban no hospital me foron a bañar, cambiaron a roupa e puxéronme a de outra nena, que era de raza xitana. E a min leváronme coa xitana e a miña nai leváronlle a nena xitana. E cando lle chegaron con ela, díxoñe que aquela nena non era dela, que a súa filla era loira, e aquela que lle traían era morena. Empezaron a buscarme por todo o hospital, hasta que me encontraron, mamando no peito da xitana. Xa estaba farta, como un peto. Toda a miña infancia crecín coa miña familia. Éramos unha familia humilde, pasamos necesidades, pero sempre tivemos moito cariño e éramos moi unidos. Cando cumplín 13 anos, tuven que deixar a escola para cuidar a miña irmán pequena. Despois, fume para San Miguel de Deiro a cuidar uns nenos ganando 2.500 pesetas ao mes, 15 euros de hora. Aos 15 anos, fun a traballar para un cocedor de mexillón, ata os 18 anos. Despois, fume traballar para Suíza, para un hotel. Era a miña primeira vez que viaxaba sola. Estive un ano e logo volvín, porque xa coñecía o que hoxe é o meu home. E como non quería volver a Suíza, empecín a traballar, limpiando casas e mariscando na seca, que era unha das cousas que máis me gustaba. En 1982 casámonos, un 24 de julio. Aos 17 meses de casada tivemos a nosa primeira filla. De nome puxémoña Yolanda. Agora ten 24 anos. O meu home era albañil, pero logo botárono ao paro. E como el lle gustaba estar sin facer nada, comprou unha chalana pequena e empezou con 4 aparellos. Despois comprou unha embarcación máis grande e tiña que meter un mariñeiro máis a bordo, porque el non podía ir solo. E a min, como me gustaba tanto o mar, dixenlle que eu sería a súa segunda de a bordo. E así eu tería un seguro para que me poidera pasar. En 1990 tivemos o noso segundo fillo, chámase Borja e ten 18 anos. E canto poiden, fun a quitar o título de mariñeiro e tamén quitín o de radeira. Fai 17 anos que me dedico á pesca de baixura. É un traballo moi duro e no inverno, cando fai mal tempo, corremos moito perigo. Tamén nos pasan cousas curiosas. Unha vez estábamos no mar e un señor comentounos que lle caíran as gafas ao mar. E o meu home dixoñe de broma que xa lle escollíamos nós no aparello. E ao día seguinte ali estaban as gafas, enrolladas no aparello. Eu algunha vez teño pasado medo. Algunha vez levantando as nazas do pulpo, levantouse un temporal como se fora un pequeno huracán e facía voar a agua do mar. E tivemos que picar o cabo das nazas e tirar pa terra, o abrigo. Estou moi contenta coa miña profesión e ao mesmo tempo, cando fai temporal, dígoño ao meu home que non salimos ao mar, que se perden os aparellos non pasa nada, que hai máis, pero as nosas vidas
Se se perden, non volven. Eu ao mar non lle teño medo, pero sí moito respeto. Isto é un pouco da miña vida. Tamén vou á lonxa a vender a pesca. Teño a casa con huerto para atender en horas libres e tamén armo aparellos cos que traballamos no mar. Como podedes ver, todas as horas do día teño ocupadas. Teño lanchas, teño redes, teño sardiñas no mare. Teño unha muller bonita, xa non quero traballar. Teño unha muller bonita, xa non quero traballar. Teño lanchas, teño redes, teño sardiñas.